Para nós os maios son estar todas xuntas facendo esta actividade tan conectada ca natureza, porque xa é a parte xa non só da festa do propio día, sino todos os días de antes, de preparación, de ir ao monte, de buscar todas as plantas que precisas, de recoñecelas, de trenzar os carrabouxos, de enfialos, de estar por ali pululando, intentando axudar no que se pode. A verdade é que para min é como algo moi especial, que creo que nos une moito a todas, e creo que formamos uns recordos moi bonitos, a verdade. Despois, outra parte que tamén nos gusta moito é a hora de facer as coplas, pois meternos todo no tema da crítica, da burla, contar todo o que pasou ese ano, dende a nosa perspectiva e o noso punto de vista. E logo, estas dúas cousas foron como antes do Día dos Maios, pero o propio Día dos Maios é que é divertidísimo. Levar o maio á rúa do paseo, pasar ali todo o día intentando que a xente escoite as nosas coplas, falando con outra xente que ten os maios, ver todos os maios, porque a verdade é que os últimos anos había moitísima cantidad de maios e super ben feitos. E é un día como super especial e moi divertido que me gustaría que se pudiese facer tamén este ano. Xa, é solo de pensar en todas as veces que estábamos insistindo e vendendo 50.000 coplas e preguntando a mesma persoa 30 veces hasta que non la mercaba. Claro. A verdade é que sí. Vías os profesores do instituto das clases e comprar unha copla, non sei que, ou xente que coñecías, e pasar ali. Que tamén é un día no que a cidade de Ourense está como super viva, que non é algo que ocorra todos os días, e hai moitísima xente, moitísimas flores, cores, música. A verdade é que eu creo que é unha mágoa que esta non se pode facer, porque ainda cas medidas, que non se intentara facer nada, porque me parece unha festa esencial de Ourense, que creo que está como máis unida e que, non sei, o que dices tú, vese a cidade super activa. E que tamén nos une coas tradicións, claro. Pois xa que iso se leva aquí facendo miles de anos, sí, sabes? Pero bueno, que con esta iniciativa tamén pues, temos a oportunidade de ahora retratar todo este tema COVID e demais. Sí, eu creo que é importante seguilo, intentar seguir facéndoos da maneira como se que poida, sea posible, claro. Sí. Así que unidos todos a esta iniciativa.